Moi buena. Hombre, Lizardo, ¿qué? ¿Cómo andamos? Mal, gallo, vou dar mal. Se anduvera ben, a que veño? Cousa rara, hombre, que anda usted mal, ¿no? Sí, bueno, pues nada, alégrome. ¿Cómo está? ¿Cómo estou? Estoulle moi preocupado. Hombre, que raro que estea usted preocupado. Que entonces que está preocupado pola subida da luz, pola subida do carburante, pola huelga ou... Está usted preocupado porque lle subiron a taza do viño na taberna, claro, como lle gusta chupar, claro, aí ven. Vale, Se que chonde. Vale, tranquilo, tampouco é para poñerse así. Estou preocupado porque din que van quitar as mascarillas. Pero ya sei que mal lle dá se non a trae posto. Bueno, xa parracha, a ver, non a traio aquí porque estamos en confianza. Pero eu fora de aquí non a quito nin para ir ao baño, entende? Jesús, en serio. É que teño fiadores que me persiguen e coa mascarilla non me recoñecen tanto, entende? Como fiador de qué? A ver, debolle cartos á panadeira, debolle a dos piensos, debolle a lina taberna. Débeme a min, mire para aquí, teño aquí apuntado, débeme 1.349 euros. A ver, déixese deso, céntrese ao que estamos. Home, claro. Céntrese ao que estamos, que esa hora non ven ao caso. Claro, como non lle interesa, claro. Mira, eu non quero que quiten as mascarillas. Nin o xel hidroalcohólico tampouco. En un momento dado nunha apurada ainda lle botas unha Coca-Cola e faz unha paña. Ala vai, para salir do apuro. Lo que diga. Será animal. Un lingotazo. Será animal. Vamos ver que nos coitei eso. Pero vamos a ver unha cousa, Lizardo. A mascarilla, con incómoda que é a mascarilla, que é incómoda a mascarilla, home. Aparte usted, que leva gafas, non se lle empañan muchísimo as gafas ca mascarilla. Bueno, carallo, poca hai que ver. Bueno, tamén é certo. Mire, a min tengo un nariz quente. Que tal é como están as cousas, calquera encenda a calefacción, que eso é un milagre. Sí. Outra cousa, desde que usamos a mascarilla non collín ni unha sola gripe ni un catarro. Non tes que andar cheirando os peidos dos demais. É unha maravilla, entende? É unha maravilla. Bueno, ríse, pero é verdad. Pero vamos a ver, Lizardo, vamos a ver. Hai que usted, en vez de ir cara ao futuro, parece que quer ir cara atrás, entende? Volve aos tempos do confinamiento, de cando estábamos todos cerrados, do resistiré, esas cousas que non veñen ao conto. Eso, que dixo? Resistiré. Sí, que pasa? A bicho, mételle aí o resistiré. Resistiré. ¿Dónde vai, oh? Bueno, xa estamos co baile. Era raro. Me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre sigue en pie. Resistiré. Vale, vale. A ver, Eso sí que é un temazo, non a mierda do reggaetón agora que dá asco, que é todo atún con pan. Entende? A ver, non lle digo que non sea un temazo, pero cuidado, O resistiré cansa o resistiré, cuidado, A ver, cansar cansa o traballo. Ala vai bolir. Oye, eu por aí, non se preocupe. Ou vou marchar o bolir, joder. Cansar cansa o traballo, pero que son de a publicidade. mascarilla, pa xente como min, que non somos así moi agraciados físicamente, entendes, así tal, e nos tapa algo de defecto. Home, eso sí. E hai xente que lle queda ben. Mira aquela señora, mire pa ali, que mascarilla máis bonita, toda de verde. Guapa, carallo. Ai, sí, por cierto. Cando estás así de verde que falar de madura, Ala. Mira que guapa está. Ala, que un piropote mando aí. Xa é unha pasada. Ya. Tapa, mire, está por defecto. Generosa máis eu agora cando facemos o amor coa mascarilla posta. A ver, que nos ven contando nas cousas, hombre, que nos importa aquí. É unha anécdota que me acordou agora. Xa, así, a bote pronto. Pero digo eu, vamos a ver, se quitan a mascarilla, eu que quere que lle faga eu? A ver, que lle fago eu pa da mascarilla? Non sei, non? Pois fágame un xustificante ou unha receita ou un volante ou eu que sei. Parece un can, Home, está aí ouveando, parece un can. Para aí, ahora que falamos de eso. Que pasou? Xa lle teño o arreglo, mas o teño aquí, me cago na leche, mire. Tome. Tome. Bueno, carallo, pero este é un bozo pa un can. Efectivamente, tome. Iso é o bozal do meu can do Trotsky, é o do meu can do Trotsky. Pero mire, esa é como unha mascarilla, basicamente, escoite, tapa a cara, pode respirar, e aparte, mire, vai co color da piel, Está guapo, que está guapo, está guapo. Está guapísimo, Sí. Escoite, Lizardo, eso dai un toque así como salvaje, verdad? Como home lobo, como se fora un home lobo. Claro. Que dalle ben, Sí. Vou dicir unha cousa. Veixo. Gústame o invento este. Home, Gústame moito. Hombre, Gústame, sobre todo porque é gratis.
No, gratis non é, que vale 100 euros. Como tal vale 100 euros.